Opa, xentiña da boa! Aquí facendo. Mirade, hoxe, sabedes que imos a facer? Imos facer un salpicón de peixe. Hai tres cousas, porque, bueno, cando falamos de salpicón de peixe xa sabedes, non? Cada un ten a súa teoría. O meu, cuidado, un salpicón de peixe ten que levar isto, ten que levar outro, se non é isto, non, se leva ese pemento asado, non é salpicón. Para min, para cada un que faja o que queira. Pero a min, preciso de tres cousas que son imprescindibles para o meu padal, para identificar un bo salpicón, de peixe neste caso. Unha delas é o perixel. É imprescindible, que para min notar ese sabor fresco do perixel no padal, para min é imprescindible. Son destas lembranzas, non? Cando retomamos a nosa historia da nosa vida gastronómica, cando éramos cativos e tal, pois pareceme increíble, é onde verdadeiramente ves o sabor, o valor, non? Neste tipo de pratos, en ese, no salpicón. A segunda cousa importante, para min, nun salpicón, é un bo vinagre. Bo vinagre branco, neste caso, non? E despois a terceira, que para min non ofrece discusión, é un moi bo aceite de oliva. A partir de aí, cada quen, eu, no meu caso, un peixe branco, como pode ser este, non é cabracho, este é unha cabra de altura, é moitísimo, é o irmán pequeno do cabracho. Bueno, o sabredes na praza, sabredes polo precio, non? O precio é moitísimo máis barato, vale? Eu creo que non sei se andará por 4 euros o kilo, así. Eso non quere decir que teña unha carne branquiña, un peixe branco, unha carne moi preta, moi sabrosa, que presta moito para facer o salpicón. Por eso digo que en moitas casas, pois o salpicón, se non leva rape, por exemplo, o peixe sapo, pois non é un salpicón. Bueno, pois bótelle peixe sapo. Na miña casa non, na miña casa pode variar según como teñamos o tempo, como teñamos a praza. Entón xogamos, eu xogo con estas cousiñas, neste caso vai a cabra de altura, vai unhos lagostinos que imos a cocer e cortar a cocción para manter esa carne prietiña, sabedes, e duriña, un par de ovos ca xema imos a ligar unha vinagreta, un pouco de cebola cortada en brunoise, pemento verde, pemento vermello, neste caso uns tomates cereixa, unhas olivas verdes, neste caso sí que moitas veces dou opción que si negras e tal, aquí a negra mancha moito. Unhas alcaparras, estamos en Galiza, para mí o salpicón galego que non falte o mexillón, e faltame un dos tres, porque o vinagre branco o teño ali, que é de calidade. O perixel o teño aquí. E faltame a terceira, a conxunción, vale? O que vai marcar esa diferencia con respecto a outros pratos, que é un bo aceite de oliva galego. E para eso temos o gran Rafa Durán, que esta vez creo que colleu unha avioneta a pedales. Vino pasar pola praia do Sirgar, por Sanxenxo adiante, por aí, mi madriña, ese que fai. Hai xente que alquila as pedaletas estas, non sabe? Non, é a avioneta a pedales. E pasaba por aí, a ver onde se deixou caer. Rafiña, amigo, onde andas, home? Oído na horta, Xoanqui, como estás? Por suposto, se o noso chef quere aceite, eu levolle o millor que atope en Galicia. Pero tesme que dicir, de xirasol ou de oliva? De oliva, home, por favor. Menos mal, porque outra cosa non, pero aquí olivas na estrada, os que queiras. Aí está. Estamos con Elvira, a responsable de todas estas oliveiras e do aceite de oliva que facedes aquí na estrada. É ou non é? Sí que é. Ti soa, é esa responsable? Sí, bueno, eu son a responsable da finca, a titular da explotación e da marca, sí. Pues sí. Non é pouco. Non é. Cantas oliveiras tedes aquí? Pois aquí debe haber en torno a 800 e pico. 800 e pico? E como che deu por comezar a cultivar? Somos bebés. Pois dousenos un pouco ocupar o terreno, sobre todo, pero tamén a idea xurdeu porque temos ali uns olivos que son máis antigos, xa estaban dos meus antepasados,
E dixemos, se esos puderon vivir, pois a ver se podemos traer outra variedade distinta Que bon, que poida ser productivo. Esas están para recoller ou cando se recolle a oliva? Estarán para recoller en 10-12 días aproximadamente. Ahora están empezando a tornar o cambio da cor, eran verdes e agora están se poñendo un pouco amarillas, e logo tamén empezan a pintorrexear e póñense o que lle chaman o embero, é dicir, cando empeza ela a cambiar de color, e antes de que este madura xa recollemos, é dicir, recóllese máis ben en verde. Vale. Porque nos din que esa é a mellor calidad. Outono, a época do ano, un non pode ir e comer unha aceituna así. Estos son aceitunas, non? Sí, son aceitunas, pero non se che ocurra, porque amarga moito. Eu sei que Xoanqui está desexando que eu probe unha, pero non vai a ser así. Elvira, teño moita curiosidade por ver os tataravós destas oliveiras. Onde estes? Pois están aquí ao lado. A ver. Así que estas son os antecesores de todas as 800 oliveiras que tes aí. Estas son as que nos deron a idea, porque aquela é unha variedade arbequina e estes son os autóctonos, que están aínda por catalogar. Está facendo un estudio CSIC e teremos os resultados en breve. Vale. Pero bueno. E para evitar que crezan tanto as outras, hai que podalas, supoño, ou son así de altas? Sí, bueno, en principio imos deixar que medren, e despois imos vendo. Podamos o que é preciso para que lle dé o sol, a fruta e iso, pero en principio medrar imos deixar medrar. Pero que curioso que se dea tanto en Galicia un árbore que se ve en Andalucía en extensións tan amplas, non? Esa é a idea, pero a mellor é unha idea equivocada. Teríamos que remontarnos á historia para saber que foi o que pasou en Galicia para que os nosos ancestros tiveran que cortar as oliveiras. Creo que ten que ver co Reis Católicos, algo lín por aí, que se quixeron desfacer da competencia Eso é. aquí no Reino de Galicia. E tes por aí unha botelliña de aceite para levarlle ao noso chef? Pois sí, e vou a mandar unha botella de aceite para que poida facer un bo plato. Iso é, así que dá boa conta del. Xoanqui, graciñas, Elvira. Moitas gracias a vos. Moitas grazas, amigo. Aquí o temos, un dos mellores aceites que produce Galiza, sí, señor. Desde logo somos unha potencia en todo. Que nos queda, Dentro de nada, falando sushi, collemos 4 grelos e facemos sushi e desbancamos os xaponeses. Vale, comezamos. A cociñar un pouco. Vou abrir estes mexillóns. Vou abrirlos con auga, pero non. Teño unha botelliña aí, que xa teño botada de albariño, na porta da neveira, e vou ir hasta ali, vou coller este albariño. Porque, ademais, na mesma auga dos mexillóns, que vai a ser resultante deste albariño e máis dos mexillóns, vou cocer a cabra de altura, nesa mesma auga. Todo eso imos a sacar partido tamén del, Moi ben. Aí, un chisquillo de albariño. Chega, si, este chega. Perfectamente. Teño os mexillóns lavadiños. O que temos que facer é prender o lume, senón malimos. Aquí xa teño auga, a teño media morna. Vou a poñer xa lista. E aquí igual imos a cocer os ovos. Bueno, por partes. Como decía Jack o Destripador. Vai para dentro? Ben, para dentro. Aleguiños, como se notan, De onde son? Bueno, eu non sei ahora mesmo se son de Rías Baixas, son de Lorbé. Todo é bon. Todos son bons. Todos. Aí temos. Vale. Tapa, que te vou pasar unha auguiña, soamente unha auguiña así, porque o que vou facer é despois retiralos xa para este cunco. Vale. Aí temos. E o deixamos xa aquí. Bueno, unha cousiña, lista. Queredes botarlle un par de follas de loureiro? Paréceme caralludo. Eu prefiro deixarlo así neste momento. Ahora mesmo vai sobrar o sabor por todos os lados. E como non vamos a comer os mexillóns só, se non vai a ir combinado con ese aceite, pois sobra. Se o queredes botar, perfecto. Teño para ferver esta auga que aquí imos a cocer os lagostinos. E os ovos. Teño auga fría e para cá. E partindo da auga fría, xa teño os ovos lavadiños. Aí vai. Unha vez que comeza a ferver,
8 minutiños, mallao. Aquí atentos, xa comeza a ferver a auga, vedes? Neste momento xa, en nada temos aí xa... Vou acercar as cousiñas, abertos os mexillóns. Vou acercar as cousiñas, o peixiño ven para cá, activoche isto ven para aquí, os lagostinos aquí a man, e vou voltar á neveira, porque vou coller unha... Vou coller unha... Bueno, xa o direi, un pouco de xeo. E despois debería de ter por aquí... Aquí estás, para sacar os lagostinos. Aquí a man. Vale, imos a neveira ou esperades aquí? Vides conmigo ou esperades aquí? Esperades aí? Non, vides? Bueno, pues ben, vamos. Aquí debería de ter o cunco co xeo. Vale. Para enfriar os lagostinos. Sabedes cal é o chollo, non, de enfriar os lagostinos? Non é outro que, primeiro, bueno, cortar a cocción. 2 minutos e medio están cocidos. Algo ferver, botamos os lagostinos, por certo, con sal, abondo. Aí. Cortar a cocción e despois calor dilata, frío contrai. Se collemos os lagostinos unha vez cocidos, cortamos la cocción e ademais o metemos en frío, que fai a carne? Contraese. O que non é o mesmo é ca pela. A pela sí que non se contrae. Entón, primeiro vai ser moitísimo máis doado pelalo, non se vai a pegar, seguro. Isto vos lo digo xa para futuras cocidos, para cando fagades lagostinos cocidos. É moi interesante, non andar pelexando, que non sale a cáscara, non sei que, tal. Facede isto, acabouse o problema, o séculan seculorum. Auguiña fría, e listo. E aquí, así. Bueno, non nos separamos agora, teño que picar todo iso, pero os mexillóns están a piques de abrir. Nada de mirar, vou levantar para ver se están abrindo. Acabas de romper toda a cocción, porque son o vapor. Ao ser o vapor, se levantamos a tapa, entón, pois é como se romperamos a cocción, sabedes? Bueno, veña, dame tempo a ir adiantando un poquinho de chollo, verdad? Teño a cebola picadiña e agora o pemento. Ben, con medio vou sobrado. Medio pemento. Ben, aquí sí que vamos ter calma, Vamos a facelo despaciño, vai a ser o tempo que precisemos. Da igual se son 3 ou 4 minutos máis, pero sí que precisamos un brunoise, un corte fino, vale? Hai xente que o pemento o que fai é, pois, resulta un pouquinho indixesto, non? Sobre todo cando é así, en cru. E prefire asalo. E o que fai é meterlle eses pementos que xa veñen en botes, que son os pementos tipo de piquillo e cousas así, en vez de meter este tipo de pemento. Ben, a mí parece así moitísimo máis fresco. Cada quen, pero vedes, este tipo de corte é o interesante, Así. Vedes, tomamos o tempo que precisamos. Quitamoslle esa parte branca. Atento aquí, compañeiro. Que temos os mexillóns abertos todos xa. Case. De acordo? Pero os lagostinos, onde están? Aquí. Os lagostinos temos a auga fervendo, con sal, para dentro. 2 minutos, 3. Se son moi grandes, a mellor 3 minutos e medio. Parar de contar, Se non comezan a secar. Isto a tope, e isto apagamos. Os mexillóns os temos, vedes? Listo. Esta dá justo que te empaden así as gafas, que non é a mascarilla, sino o arume dun mexillón galego, home. Tú das mascarillas e das gafas esas, de limpar as gafas, estou hasta aquí. É o que nos queda.
É o que nos queda. A mí que me dan pena son os pequeniños. Son os que menos se queixan, eh? Os que menos nos están dando unha lección, joder, impresionante a todos os adultos, eh? Aí non hai discusión. Nos están dando unha lección, ¡puah! E temos que baixar as orellas, eh? Cuidado, aquí tampouco ofrece discusión. Receita pechada, con respecto a esta opinión, eh? Vou no poñer aquí detrás os mexillóns non por nada, sino para non ter tanta historia aquí diante. 2 minutos. Vai 1 minuto e medio. Isto, por supuesto, aquí onde vamos a facer o cabracho, a cabra de altura, perdón. Isto comeza a ferver. Aí, témolos. E vai, para o frío. Eso é, listo. Cortamos a cocción. Moi ben. Deixamos, temos os lagostinos, continuamos. Nesta auguiña que xa temos salgada, o que imos a facer é o seguinte, mirade. Vou apartar isto para aquí. Vou coller a miña táboa de peixe. Vou coller un pratiño, porque esta cabeza non a imos a tirar, eh? Isto é un peixe branco, de aquí sacamos un caldiño que cuidado. Que cuidado, e se non é para hoxe, é para outro día. Pero a min váleme perfectamente. Pero esta cabeza, cuidadiño con ela, eh? Ouro, o teño perfectamente limpo. Ben, fora, levantamos o fervor e aquí cocemos. Nesta auguiña, na auguiña dos mexillóns, co albariño. E esta, unhas pinguiñas desta auguiña con isto, imos a ligar tamén. Imos a facer parte do salpicón. É un trucazo. Lembrade, eh? Cando fagamos cando liguemos ca vinagreta, ademais, vai entrar 3 ou 4 culleradas de esa auguiña. Ben, que máis? Que me queda por aquí? A ver, isto fora, os ovos cocéndose. Os lagostinos, imos a retiralos para un pratiño. Ven para cá. Eso, Fora. Aí escovamos un pouquiño. Aí está. E isto tamén podemos retiralo. Comezou a ferver o ovo. Contamos. Santi, bótalle un ollo, anda, que non teño reloxio. Santi, o meu xonte de cociña, que se non é por el, é un morro. É un morro. Se non é por el, morro. Pero ele está atento a todo, tío. Isto está moi forte. Aí teño as gafas, vedes? O vapor. Non nos interesa secar este peixe. Eu penso que polo grosor ten que chegar o calor adentro e tal, pero como é a vapor aquí hai potencia de calor, eu penso que 5 ou 7 minutos. 7 minutos o temos listo. Eu vou a seguir con isto, cortando en brunás todo isto, pelando os lagostinos, quitándolle a cáscara aos ovos, desfacendo un pouco o peixe, e vémonos agora. É un chisco dun ollo. Agora. Teño os mexillóns limpiños, boas viandas, A cabra de altura, tamén limpiña, aquí nos seus anacos, recollín o trucazo, donde fixemos a cabra, donde fixemos o mexillón, que ademais leva unhas pinguiñas de albariño. Isto vai a conformar a salsa. Unhas olivas opcional, a min encántame. Os 2 ovos cocidos, e agora estou facendo o chollo. Aquí, como vedes, xa teño a ceboliña picada, os pementos, e aí puxen xa as alcaparras. Agora estou cos tomatiños. Os tomates, neste caso, son cereixas, son pequeniños. Cando son grandes, é interesante quitarlles as sementes. Senón, o que vai a facer o tomate é encharcar demasiado o salpicón, vale? E iso, pois non nos interesa. Aí vamos, deixamos estes 3, como mellor que decoramos así un pouquiño con eles.
os lagostinos, que os teño cocidos en anacos. Que me queda por aquí? Que me queda para botar aí? Vale, as olivas, como que irades tamén en anacos, en teiras, en catro. Vale, tampouco vou a discutir por iso, porque lle queda moi ben, porque gústame. Vale. Oye, eu teño visto salpicóns con pataca. E coidado, con unha pataquiña cocida de fondo. Que moitos non identifican o salpicón, non? O salpicón... Son discusións que eu considero tan absurdas que non vou entrar nin elas, fixadevos. Así que, cada quen, o sorriso na faciana sempre. Moi ben, tiramos adiante. Ovo. Aquí collemos. Deixamos a xema, que imos a gardala. Vou coller un platiño. Aquí. Imos a gardar a xema. Vale. E o que si imos a usar é a clara. Ben picadilla tamén, Vale, cambiamos de coitelo. E igual, moi ben picadilla. Tiramos para adiante con ela. Eso é. Vale. 2, 3 ovos, tampouco demasiados, pero sí que é a parte o ovo donde non, digamos que non é a parte esta que aporta o sabor, pero sí que aporta unha textura moi importante. Textura e volumen. E se temos ovos da casa e queremos meter 6, pois tampouco hai problema, como que irades, pero sí que hai que buscar un poquinho a proporcionalidade para facer un bo prato. Buscar a proporcionalidade en todos os sabores e demais. En todos os sabores quero dicir que como non imos a coller 3 mexillóns, é dicir que facemos un salpicón de mexillón de marisco con 4 ou 5 mexillóns. Aí por onde vou. Si que é certo que con respecto a sabor a mar, isto ten moito que decir. Vale. Veña. Limpamos. Vale. Fora e fora. Moi ben, mexillóns, son vos, que ricos, que ricos. Mirade que cor está adquirindo todo isto. Non é maravilla? Quieto, deixa de cantar aí. Veña para dentro. Parecenme moitos. Estos van quedar para mí. Vou facer unha tortilla esta noite de mexillóns. Esta noite non, pero mañán cae. Esta noite cae isto. Pero para mañán cae. E agora, ben, un cunco amplio. Collemos unha xema e a desfacemos así un poquinho a pouco, veis? Así un pouco. Vale? Listo. Deixamos aquí a parte. O perixel, que non falte nun salpicón. O que falaba con vos ao principio de todo, verdad? De que hai, para min, ese o trío perfecto e que non pode faltar un salpicón. Un bo vinagre, un bo aceite de oliva e un bo perixel, por suposto, bueno, o de fresco xa nin o menciono, non? Pero non pode faltar. Vou facer a vinagreta con el, pero despois vou engadir un pouquiño máis de perixel fresco cando teña empratado. Encántame. É un saborazo que lle dá. Ese frescor. Esta erviña tan nosa, verdad? Que o temos, abrimos a festra da cociña e xa temos aí a maceta con o noso perixel que non pode faltar. Para os adobos, para os bistés. Xa mamá collía, abría esa neveira e tiña esos bistés todos con os liscos de allo e as folliñas de perixel por riba, que xe iba collendo ese sabor, que maravilla, que como mola. Agora, aceite de oliva virxe extra. Parádeme. Que rico! Fantástico.
aquí imos a facelo grosso. Despois, o que imos a facer tamén no empratado é botarlle uns hiliños deste aceite. Que suave, que rico, que bon. Eso nunha torrada de fora. Vinagre branco, do bo, por favor. 3:1 aproximadamente. Aí vai. Que queda aquí? Voulle botar un chisquiño de pimenta. Ben. Quieto. E agora, importantísimo, lembrades esta auga, non? Que vos dixen que tiña que quedar, porque era moi importante donde abrimos os mexillóns. Eso é sal pura. Por qué? Porque o mexillón probado, o que hai dentro é auga mariña. Sal, temos aquí. Imos a coller unha e dúas. E veña. Agora con isto, todo o sabor do peixe e do mexillón vai a quedar impregnado no salpicón. É o que nos diga: "Oh, que bo! Está este salpicón que lle botaches, que eu non o fago igual. Non é máis." Vale? Aí está. Guau, guau, guau. Ora, remello, doulle dúas voltiñas máis e no empratado remato. Vémonos aí, na esquinilla da mesa, ca mesiña posta e con plato feito. Agora. Cocemos os mexillóns e o peixe ao vapor e reservamos xunto coa súa auga de cocción. Cocemos os ovos e os lagostinos. Nun cunco mesturamos a cebola, os tomates, os pementos, as alcaparras, as olivas, as claras dos ovos, os lagostinos en anacos e os mexillóns. Facemos unha vinagreta ca xema dun ovo, aceite de oliva virxe extra, vinagre branco, pementa e 2 culleradas de caldo resultante da cocción do peixe e dos mexillóns. Empratamos ca cabra da altura por riba, aliñamos e listo para comer. Mexillón, 1 kilo, media, 2 euros. O peixe costou 3 euros, 5. Temos aí máis as verduriñas, máis os ós e tal. Eu creo que xa tirando polo alto, pois 9 euros. Temos un prato de primeira, que nos representa, de primeira calidade, porque o frescor deste peixe e o sabor destes mexillóns non hai en todos os lados, Bueno, é un xeito. É unha forma de facelo, despois vosotros como que irades. Ora, si que garantizo unha cousiña, con este aceite, con esta forma de facer as cousas, de cocer as cousiñas, esta misturanza que fixemos aí no cunquiño para despois aliñar, o que garantizo son as 2 palabras: está chego. Bueno, amigos, amigas, un biquiño, unha aperta a todos e ata outro día. Chao. Quieto, coño, sácate de ahí, como anda.